Pois estamos chegando ao fin do noso percorrido. A verdade é que está sendo para nós unha maravilla, aparte escoitando a choiva, vendo estas as luces, estas vosas caras, a vosa esencia. Eu polo menos estou disfrutando. Ti, que tal? Ela dixo, falas ti. Digo, sí. Eso moito ben. Carla López, por favor. Sí. Por suposto, é un placer. Non hai palabras que describan, bueno, o máxico deste primeiro concerto para Femenino Plural. E, bueno, falo en nome das dúas cando digo que moitísimas grazas por estar aquí. Grazas por organizar pois este tipo de eventos tan amorosos, tan agarimosos, e bueno, que sexan moitas veces, neste e noutros eventos parecidos. Efectivamente. Apoiando a música en directo. Sí. Como que pretendemos, como vos comentábamos antes, é que o repertorio sexa itinerante, que vaya variando na medida do posible, invitámosvos a visitar o noso Facebook, que se chama Feminino Plural. Hai unhas fotos ademais preciosas que nos fixeron Paula Rey e Elba Fernández, sacaron o mellor da nosa esencia. Invitámosvos a deixarnos ideas de mulleres autoras ou vos mesmas, se algunha fai algo, pois que nos deixe textos ou o que vexades. Os homes tamén podedes participar, por suposto, deixándonos ideas que vexades que poden resultar interesantes, para que o noso repertorio poida medrar e poida ter, pois eso, unha luz, un prisma distinto en cada concerto, en cada posta en escena. Imos marchar e ímolo facer da man de dúas autoras contemporáneas. Son dúas cancións, dúas pezas que seguro que bailamos hai pouquiño nas discoteques da cidade. Sonaron nas radiofórmulas que están feitas por dúas mulleres de bandeira, como todo o reper que temos aquí. Grazas de verdade, un aplauso para todas vos. Carla López, Silvia Benítez, María Luisa. Gracias. Nadie puede guardar toda el agua del mar en un vaso de cristal. ¿Cuántas gotas tienes que dejar caer hasta ver la marea crecer? ¿Cuántas veces te ha hecho sonreír? Esto no es manera de vivir. ¿Cuántas lágrimas puedes guardar en tu vaso de cristal? Si tienes miedo, si estás sufriendo, tienes que gritar, salir, salir corriendo. ¿Cuántos golpes dan las olas a lo largo del día en las rocas? ¿Cuántas veces tienes que pescar para hacer un desierto del fondo del mar? ¿Cuántas veces te ha hecho callar? ¿Cuánto tiempo crees que aguantarás? ¿Cuántas lágrimas vas a guardar en tu vaso de cristal? Si tienes miedo, si estás sufriendo, tienes que gritar, salir, salir corriendo. Venegas. Moitísimas grazas por convidarnos, Casa Museo Casares Quiroga. Grazas Lore, e todo o equipo, grazas Pedro polo son. Moitísimas grazas por tratarnos así de ben, de verdade. Moitísimas, moitísimas grazas Tomi Desastre. Grazas, de verdade. Moitísimas. Efectivamente. Un, dos, tres, sí. Hay tanto que quiero contarte, hay tanto que quiero saber de ti. Ya podemos empezar poco a poco. Cuéntame qué te trae por aquí. No te asustes de decirme la verdad, eso nunca puede estar así tan mal. Yo también tengo secretos para darte y que sepas que ya no me sirven más. Hay tantos caminos por andar. Dime si tú quisieras andar conmigo. Oh, cuéntame si quisieras andar conmigo. Oh, dime si tú quisieras andar conmigo. Oh, cuéntame si quisieras andar conmigo. Dos, tres, cuatro. Estoy ansiosa por soltarlo todo, desde el principio hasta llegar al día de hoy. Una historia tengo en mí para entregarte, una historia todavía sin final. Podríamos decirnos cualquier cosa, incluso darnos para siempre un siempre no. Pero ahora frente a frente aquí sentadas, festejemos que la vida nos cruzó. Hay tantos caminos por andar. Dime si tú quisieras andar conmigo. Oh, cuéntame si quisieras andar conmigo. Oh, dime si tú quisieras andar conmigo. Oh, cuéntame si quisieras andar conmigo. Oh, si quisieras andar conmigo. Si quisieras andar conmigo. Si quisieras andar conmigo. Si quisieras andar conmigo. Grazas. Venga. Non vai a ser que vos arrepintades. Pois moitísimas grazas. Moitísimas de novo. A vós. Moitísimas, de verdade. Nada, contentísimas de que o proxecto resulte, que vos guste, que resulte apetecible, para poder seguir facendo pois, da nosa idea desta pequena aportación que estas mulleres todas teñan o recoñecemento merecido, non? Merecidísimo. E para nós tamén esta ser unha experiencia na que estamos aprendendo moitísimo, co cal seguimos gañando. Pois moitísimas grazas por pedir outra, imos marchar con dous temas que nos parecían os ideais para pechar. Esta é outra canción que casi ninguén sabe que está escrita por unha muller. A autora desta canción chámase Isolina Carrillo. Isolina Carrillo nace na Habana, foi unha destacada compositora e cantante da música popular cubana. E unha anécdota que nos pareceu curiosa dela é que con tan só 10 anos, 10 aniños, o pianista da orquestra de seu pai púxose enfermo e foi ela, cos seus 10 aniños, a que o sustituíu. Co cal xa vos podedes imaginar que mulleraza. Isolina Carrillo, entre outras, fixo esta pedazo de canción. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir te quiero, te adoro, mi vida. Ponles toda tu atención, porque son tu corazón y el mío. Dos gardenias para ti, que tendrán todo el calor de un beso, de esos besos que te di y que jamás encontrarás en el calor de otro querer. A tu lado vivirán y te amarán como cuando estás conmigo. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir: te quiero, te adoro, mi vida. Ponles toda tu atención, porque son tu corazón y el mío. Dos gardenias para ti, que tendrán todo el calor de un beso, de esos besos que te di y que jamás encontrarás el calor de otro querer. A tu lado vivirán y te amarán como cuando estás conmigo. Y hasta creerás que te dirán: te quiero. Pero si un atardecer las gardenias de mi amor se mueren, es porque han adivinado que tu amor se ha marchitado, porque existe otro querer. Es porque han adivinado que tu amor se ha marchitado, porque existe otro querer. E agora sí que marchamos cunha canción composta por Soledad Jiménez. Esta canción a compuxo cando estaba embarazada e para nós fala dos pequenos tesouros que todas levamos dentro, os que afloran cada día na vida cotiá. E queremos adicar esta canción ás que sodes nais, ás que vades a ser nais inminentemente e ás que non o somos, a todas nós, en xeral, en feminino plural. Grazas. E a todos vós tamén, a todos vós tamén. Ata pronto, grazas. Mi pequeño tesoro se halla escondido entre el valle y el monte que hay en mi ombligo. Mi pequeño trocito de gloria es el alba que anuncia una nueva historia. Mi pequeño tesoro quiere ver cosas y por él me las pliego como una rosa. Mi pequeño trocito de vida es un ángel que viene a mí de puntillas. Tengo 5 razones para quererte, una atada a mi espalda y otra a mi suerte, y las 3 que me quedan son tu sonrisa, tu ternura sin falta y otras delicias. Moitísimas grazas, de verdade, moitísimas. Grazas. Marchamos cunha pequena sorpresa de outra grandísima intérprete desta nosa terra, Ses. Grazas, de verdade. Feminino Plural nace. Gracias, de verdade. Moitas gracias. Non son fada nen princesa que mirar. Non son fada nen princesa que mirar.